Moi bo día, benvidos a esta segunda xornada competitiva dentro da cuarta edición da subida a Vilar de Barrio, proba puntuable para o Campeonato Xunta de Galicia de Montaña, Circuito Internacional de Montealegre. Proba que disputamos, na que se disputaron onte xa as primeiras carreiras oficiais, a primeira e segunda carreira oficial. Os estamos ubicados pois un poquinho antes dese momento, antes das carreiras oficiais. Estamos agardando o paso do primeiro dos vehículos na manga de adestramentos. Unha manga que, como saben vostedes, bueno, pois temos o primeiros da regularidade en carreira e, como dicía, saben vostedes que é unha manga na que non é preciso estar demasiado atento aos cronos, nin demasiado atento ás puntuacións dos de regularidade, bueno, porque non é carreira en sí, é unha manga de adestramentos. O que si vou aproveitar é para repasar a clasificación xeral tal como quedou onte a noite. Así que vamos a comezar polos de regularidade, onde nos atopamos como mellor equipo, con equipo de menor puntuación, con menor penalización, o da escuadra Taboada, Darío Amorín e Francisco Rigueira co BMW 325 e cunha puntuación combinada de 7.833 puntos. O segundo dos equipos, Diego Jesús Rodríguez da Silva con José Luis Ucha Peleteiro da escuadra Ponte Caldelas co PO 106. Vamos a ver como pasa o primeiro dos 6 de regularidade e logo continuamos ca clasificación deles. Trátase, miramos en pantalla, estamos vendo en pantalla a Óscar Franco e a Daniel Pazo. Os segundos eran Diego Jesús Rodríguez da Silva e José Luis Ucha. Terceiros clasificados en regularidade, Sito Cabral con José Manuel Quintas. Este Darío Amorín da escuadra Taboada, precisamente o líder da regularidade. Darío Amorín acompañado de Francisco Rigueira neste BMW, liderando a regularidade. Cuartos en regularidade, Iván López con José Antonio López. Estamos vendo o Ford Fiesta CR2 de Abel Yáñez con Lorena Salgado da escuadra Taboadela. Lorena implicada na organización desa subida que ainda está por acontecer este ano. E estos serán os segundos clasificados, Diego Jesús Rodríguez da Silva con José Luis Ucha co 106, a escuadra Ponte Caldelas. En breve, pues comezaremos a tamén a ver as primeiras unidades de velocidade. En canto rematemos ca regularidade. Fernando Ferreiro e Antonio Martínez con Ford Focus, quintos na clasificación tras a execución das carreiras de onte. Non moi lonxe tampouco das posicións de arriba, van bastante parellos as penalizacións. Este Sito Cabral, o actual campeón da regularidade de montaña. Sito que xunto a José Manuel Quintas neste Honda Civic son terceiros da regularidade. Dorsal 56 con Iván López e José Antonio López, dos cuartos da regularidade da escuadra Pontevedra. E xa comezamos a ter os da velocidade metidos, onde Jacobo Sanín marcaba os tempos máis rápidos onte entre os non carrozados, non chegando a rebaixar o récord marcado o ano pasado en eses 1.56 e algunha décima. Jorge Pérez, o máis rápido dos carrozados, tampouco baixando os cronos do ano pasado. Veremos que pasa hoxe domingo e revisaremos ese dato. Nos imos a poñernos en modo velocidade
porque, como digo, os primeiros da velocidade desta subida a Vilar de Barrio, deste campeonato Xunta de Galicia de montaña, Circuito Internacional de Montalegre, está a piques de pasar pola nosa ubicación. O 106 de Dani Muiños, correndo para a escuadra Rías Baixas. Vamos a recibir en breve, en teoría non, bueno, o da escuadra Talariño, a Pablo Martínez, co 206 CS. Paso desta unidade que corre na casa, pertence á escuadra organizadora do evento, chegará Fran Pérez co 206. Fran Pérez avanzando xa nesta manga de adestramentos, nesta primeira manga de hoxe domingo, segunda xornada aquí en Vilar de Barrio. Temos a César Figueiras. Bueno, César Figueras, eu traduzo ya hasta o apelido, das cuadras da Aguada con Citroën Saxo, onte correndo en 2.37.3. Vamos ir avanzando paseniñamente ao longo da lista de inscritos. Logo falaremos porque temos unha autorización para invertir a orde de saída dos fórmulas e barquetas. Rubén Tejido, co Opel Corsa B. Agora estamos ubicados pois na zona media do trazado, aínda non temos ningún tempo, ningún crono en liña de meta, iremos vendo logo como van as cousas. Dicía que o Colegio de Comisarios autoriza, por petición de dirección de carrera, a invertir o orde de saída do 9 ou 1. Carlos Rodríguez Moreno co 106 dentro da 5C, que sabemos que sabe ser rápido dentro desta agrupación en tempos de onte 2.38.9. Veremos como se llevan as cousas, o sea, igual non tanto en adestramentos, pero si nas carreiras oficiais. Aquí hora de seguido se comezarán a pasar unidades pertencentes á agrupación 5B. O primeiro será o da escuadra Talariño, Alberto Fraguas, co BMW E21. Fantásticas imaxes que recibimos de unha unidade como esta. Vamos a ir actualizando tempos, a ver se podemos actualizar os tempos, como dicía, porque xa escoitamos a coches. Bueno, non temos o tempo de Dani Muñoz en meta, agora repasamos os que xa temos en meta. Chega por aquí Antonio Mosquera. O Suzuki Swift da escuadra Ourense, tamén dentro da 5B. Tempos para Pablo Martínez 2.59.9, Fran Pérez un tempo de 2.52.8, Figueras 2.39.5, Tejido 2.39.4 polo de agora, máis rápido, lo queda ainda moito por rascar, Marcelino Rodríguez. Un home do Baixo Miño que corre dentro da escuadra Talariño, además patrocinador desta proba. Marcelino Rodríguez correndo con este 206 na agrupación 5B. Este era Santi Fernández, é Santi Fernández co Saxo, tamén na 5B, amigo das carreiras, Buscamos, como digo, máis cronos de liña de meta.
Tempo para Moreno 2.36.8, máis rápido a toda hora na manga de adestramentos. Certo, correndo Moreno, pois mellor que onte, rebaixando o seu crono en 2 segundos unha décima. O mellor crono en carreira oficial, Parece que atopa ritmo Moreno. Ten que ser Caeiro. Rubén Caeiro co 206 da escuadra Taboadela, escuadra que visitará dentro de pouco o campeonato a súa subida. Rodrigo Álvarez Rosendo, a escuadra Pontevedra, outro 206 da 5B. Buscamos cronos de adestramentos. Tempo para Fraguas co BMW 3.02.6, Mosquera 2.59.4. Fraguas correndo en tempos semellantes aos de onte. Está de María Valde. María Valde que corre a ritmo de 2.48.2. Por detrás dela ten que chegar David Rodríguez, Compos, co Corsa B, que fixe uns tempos de 2.43 na primeira oficial e 3.01 na segunda oficial. Veremos como se llevan as cousas tanto a María como a Compos, posto que dentro desta 5B, polo que fixeran a primeira das carreiras da tempada, poderían ter posibilidades de acadar posicións de podio. Polo de agora, Mosquera, como digo, 2.59.4, Rodríguez Rosendo 2.53.6, perdón, Marcelino Rodríguez 2.53.6, Santi Fernández 2.41.5. Tempos para os da 5B que xa están en liña de meta. Temos, por certo, tempo de Muiños, que era o primeiro en pasar e non reflexaba o crono, 2.57.3. E aquí parece que ven con problemas Andrade. Correndo para a escuadra Talariño de E30, que ven con fallo, pero avanzando no tramo en adestramentos. Tempo para Caeiro 3.04.4. E o que ten que achegarse agora teria que ser o BMW de Carlos Laje, o E36, que debe asomar e polo menos sonando polo trazado. E sempre o digo e me fago pesado, pero digo, que coche máis guapo, A min encántame a rotulación do coche. E bueno, veremos en breve como son os tempos de Andrade. Bueno, entendo que abultados. Pues temos a Kevin Cid. Kevin co BMW, non sae Corbacho, non sae Rubén Blanco, polo de agora, en manga de adestramentos, non é preciso que a tome, non é preceptiva, e polo momento non se atopan en carreira. Tempo para María Valde 2.43.7, para Compos 2.41.1. Este ligero co Seat León Super Copa MK2. E temos que agardar agora a chegada do SCC, do XSCC de Ángel Freire. Temos, como dicía, os tempos de María Valde, de Compos, con ese 2.41.1 e o máis rápido dos da agrupación 5B.
Veremos agora na 5A como se van metendo os cronos. Que pasaba Freire e agora parece que carreira parada. Temos unha pequena pausa, posiblemente provocada pola lentitude do paso de Andrade ou reordenación de unidades na liña de saída. Temos a Kevin Cid en meta anunciado pola radio. Escoitamos aquí, estamos á altura do posto 8 de radio. Non temos tempo para Andrade, non hai crono para Andrade, pode que parar o coche antes de chegar á meta. Si para Laje, 2.39.7, primeiro dos tempos da 5A. De seguido teremos a información do tempo de Kevin Cid, de ligero co León. Kevin Cid 2.39.78, hai que ir a baixar, hai que ir as milésimas, 780 milésimas no segundo 39, para Laje 748 milésimas a diferencia entre Laje e Kevin Cid, iso sí, adestramentos. Imos vendo como chega, ten que ser Marabú en teoría, non temos información do coche que acabe de tomar saída, pero sí, efectivamente, non, pois é Couceiro que o que ten que estar en carreira agora mesmo. O Renault 5 GT Turbo da escuadra Carrocero de competición, dorsal 34, que non saía na segunda oficial de onte. Pero como vedes, de novo en plena forma, de novo xa co coche preparado, listo para dar guerra e batalla. Este GT Turbo de Couceiro, tempo para Freire 2.30.8, agrupación 4, Ángel Freire. Escoitamos o Sierra Cosworth de Marabú, de Juan Carlos Villanueva. Veremos agardar, estamos agardando a súa chegada, veremos como pasa agora mesmo. Un ratiño repasamos un poquinho estes cronos. E veremos como van as cousas. Pues mira, entre os da 5C, o máis rápido é Carlos Rodríguez Moreno, entre os da 5B, Compos. Na 5A temos a Laje, Andrade fixe un crono de 4 minutos 8 segundos, iba a velocidade especialmente reducida. Na clase 4 solamente saiu un 3, pero é Freire o máis rápido, 2.30. Imos continuar vendo agora o Fiesta World Rally Car. Con Antonio Cid os seus mandos, baixo escuadra Master Competición, el coche de Jorge Pérez. O 3000 Ti de Ismael Martín, correndo na escuadra Maquis por este 3000 Ti que ben recoñecible na montaña ao longo da participación nas últimas tempadas. Veremos como marcan tempos arriba, de quen si temos tempo, despois do de Freire 2.38, Couceiro 2.27.5 co GT Turbo. Jonathan Álvarez Rosendo, da escuadra Pontevedra BMW 335i, xa dorsal 29, empezamos a entrar na zona noble, na zona alta dos carrozados. Este ten que ser Joao Vázquez, co Fiesta Proto, Fiesta de Rallycross. Vázquez, que marcaba crono de 2.39.9 como mellor tempo en carreira onte,
con esta unidade que provendo con su coche de rallycross. Además un home que vinculado desde xa fai, creo que 3 anos ou incluso, sí, 3 anos a escuadra Talariño. Agora será o Volkswagen Golf TCR de Francisco Javier Álvarez. Vamos ver o paso de Casqueiro, que ten que ser o seguinte en chegar hasta nosa posición. Javier Álvarez Casqueiro. Saindo forte na curva na primeiras curvas que temos en plano. E chega outro Gol Rallycar, neste caso o Hyundai i20N con Manolo Senra os mandos, coche que disfrutamos no campeonato de rallies. E aquí está na montaña. Manolo corría onte a 2:22.6. E ahora ven o Porsche de Jorge Pérez Alonso, o 991 GT3 Cup. Cun mellor crono de 2:14.7, cerquiña tamén, igual que senindo récord do trazado para carrozados neste caso. Veremos se os vais a cronos. Bueno, pues para o paso dos carrozados nesta manga de adestramentos, chegarán agora as unidades non carrozadas. En primeiro lugar os da agrupación dos Carcross. Creo que temos por aí as institucións, as empresas que apoian a carreira. É que é importante darlles visibilidade e apoio. O primeiro dos Carcross ten que ser Cristian Liñares. Imos agardar polo seu paso e vemos logo os tempos de adestramentos dos da cabeza de carrozados. Efectivamente, Liñares cun Semón. Este Semón co que Semón Bravo co que fixo 2:39.6 onte sábado. Avanzando no tramo 6, dicía, antes do comezo da carreira, o Colexio de Comisarios Deportivos anunciaba que autorizaba a Dirección de Carreira a invertir a orde de saída dos 9 últimos dorsais, polo que antes de ver o número 9 veremos o número 1, 2, 3 en orden crecente. Outro Semón Bravo, neste caso de Marcos Díaz. En breve ten que estar por aquí tamén Daniel Galloso con la base CS01, correndo na escuadra ourense. Veremos a agardar, como decía, a súa chegada. Esa, tras o seu paso, informamos de como quedan as cousas nos tempos dos carrozados. Porque decía que o récord de trazado estaba en 2:14.5 e verificaremos como están as cousas para os de cabeza. Será en primeiro lugar o pase de Dani Galloso. Buscando o vértice da curva. E agora pasará Adrián Picaño, Pero mira, quería repasar con Bosco os tempos dos carrozados. Vázquez 2:40.0, Casqueiro marcando un crono de 2:20.7, Senra 2:23.6. E ollo, que agora falamos, vamos a ver a Picaño. En manga de adestramentos, Jorge Pérez 2:14.0, rebaixa en 6 décimas o récord do trazado que el mesmo
facía na pasada tempada. Así que en manga de adestramento xa rebaixando 6 décimas o mellor dos tempos do ano pasado, onde marcaba o récord. Representando a escuadra Busa Motor Pollo José Ángel Rodríguez cun Yacar. De seguido teremos conosco o seguinte dos da agrupación 8, reservada Óscar Cross, con David da Costa. Outro Yacar. Primeiros tempos de meta para os Óscar Cross. Liñares 2.35.0, Díaz 2.40.7. Agardamos a chegada de Ramón Rigueira agora, que fixo un tempo de 2.46 con mellor crono onte sábado na última das mangas oficiais. Crono para Galloso en meta 2.24.9, 2.24.9 para Galloso, polo de agora o máis rápido, rebaixando os seus cronos personais de onte en 2 segundos. Fran Cebei. O Yacar de Cebei correndo na escuadra Rai Actividad. Vai nos achegando a zona media dos inscritos entre os Óscar Cross. Pero van a que temos presencia, pues mira, dos da aventura do Nacional, de Pisco Ventín, de Abraham Vázquez. O bolseiro da Federación Galega de Automobilismo, Mario Rivera, con la base SS01, correndo dentro da escuadra, igual que fixera o bolseiro ano pasado, na escuadra Más Taller Competición, onde corría 2.38.3 como mellor crono. Veremos que tal se dan cousas hoxe. O Yacar de Alejandro Crespo. Avanzando cara a liña de meta. Tempo para Picaño 2.36.2, Galloso de momento ese 2.24.9 en bo crono, 2.37 para Rodríguez Collacar, da Costa 2.36.6. Imos vendo como van. Este Fernando Varela para a recén constituída escuadra Gali Racing, Cosemoc Bravo. Tempos de onte para el o mellor era de 2.37.8. Escuadra Gali Racing que naceu moi recentemente, non ten un ano de vida, ten meses escasos e acumula moitos pilotos xa dentro da súa formación. Este ten que ser Abraham Vázquez, o Yacar Cross do de Celanova Motor, xa na zona dos que veñen a pelexar pola victoria. Abraham Vázquez correndo con Yacar. Antepenúltimos Carcross en adestramento, seguinte será Beni Porto, que ten unha victoria no seu haber desta subida no ano, creo que no ano pasado, anterior fora para Pisco Ventín. Están empatados en victorias. A ver que pasa nesta. E tras o paso de Beni, que ahora levantaba a vista da información dos cronos e non me percataba de que o verde agora é o color para esta tempada, ten que chegar ese, non sei, si vermello, granate, ese vermello cereixa.
de Pisco Ventín. Pois non. Con que coche ven Pisco? Eu chego de primeira volta, agradaban a ver a Deco do seu Yacar, el Pisco correndo con esta unidade, facendo un crono onte 2.21.7, veremos agora o mesmo coche, pero cambiou a decoración. Bueno, é o que parece, dime Luis, creo. A verdad que ese vermello que tiña destaca, é rechamante, pero bueno. A quen lle gusta é máis estándar, o mellor, pero bueno, o mellor o patrocinador luce máis que ao final o que pon os cuartos. Este deporte que sempre dalle visibilidade os que apoian a empresas, institucións, non queda outra. Vamos a ver que... Vamos a verlo logo no parque pechado con calma, disfrutar. Ahora, como dicía, tras o paso destas unidades, os deportivos autorizaron a inversión da orde de saída, co que o seguinte en pasar será o señor Jacobo Senín, o dorsal número 1. De todos os xeitos, agardando un pouquiño de tempo máis no tempo de saída. Temos a Abraham Vázquez con un crono de 2.23.7 e agardamos a chegada de Beni Porto, a chegada de Pisco Ventín para os seus cronos. Se quedan exactamente pois 9 unidades por tomar saída. Xa están en meta Beni Porto e Pisco Ventín, e agora no cambio de categoría, pois para permitir que a organización deixe a pista en perfectas condicións, limpen o trazado, pois sairán, dan ese tempo extra para esa limpeza. Non, o 10 foi Pisco Ventín, está en liña de meta. Pisco Ventín era o número 10, que está en liña de meta. Beni Porto en meta 2.24.4. Parece que non sale Pisco, está en liña de saída o número 2, co cual Senín resérvase a manga de adestramentos, guárdase a munición para as carreiras oficiais. Tempo para Pisco Ventín xa, 2.21.0, máis rápido en adestramentos tamén entre os carcross. Bueno, pois agardando a saída destas unidades, como digo, aquí marcados en autorizados a tomar saída están Senín, está Fernández Vilarchao, está Vieitez, Yelko Álvarez, atopamos despois a Miguel Ángel Rodríguez con Outeda, tamén a Xian Prado con outro Outeda Racing, un Evo 2 no seu caso, e despois por último os CMs, Martín Villar, Bernardino Lorenzo e Miguel Ratón. Bueno, pois esta sería a orde teórica, a orde de autorizados a tomar saída en manga de adestramentos, que como digo non é perceptiva, non é obrigatoria, e ademais neste sentido para facilitar, pois seguramente, según di o comunicado dos deportivos, para facilitar a implementación de medidas de seguridade. Bueno, pois agora se anunciaban as radios tremendo a saída de Vilarchao, a saída do Gloria C8P desta unidade que ganaba a partida a Alexis Vieitez na loita polo segundo posto na primeira das carreiras do campeonato de montaña, no campeonato Xunta de Galicia de montaña, circuito internacional de Montealegre. E veremos que trasilla de hoxe, porque onte era Alexis o que superaba a Vilarchao. Vamos co Gloria C8P, o da escuadra estradense, correndo na subida a Vilar de Barrio. Por detrás, tamén en carreira, escoitamos ao ruxido dos motores o de Alexis Vieitez con este Lola F3000, esta unidade que estrea esta tempada, estes 500 cabalos que poden desenvolver esta unidade. En esta carreira, ademais, pois estreando nova configuración de aerodinámica, incluso algúns cambios en suspensión. Bueno, parece que os cambios ou o trazado adaptase mellor para loitar contra o Gloria C8P. Por o momento gana a partida.
Veremos como evoluciona este coche. Queda ya tempo, creo que é un coche que vai precisar traballo, coche que ven sen axudas a conducción, que vai todo na man do piloto, e iso hai que tratar ben en conta, Vamos agora a agardar por a chegada de Jelko Álvarez, co Forwing. Que onte non podía asistir a segundas carreiras oficiais, pero xa sen problemas. Miguel Ángel Rodríguez. Couteda, non sei se en fallo ou con algunha imprecisión na conducción. De seguido ten que estar por aquí Xian Prado con outro Teda, un Evo 2, outro dos que corre da escuadra Maki Sport. Evidentemente este OCM de Martín Villar, non se trata de Xian, que non toma saída, tampouco vai tomar saída Bernardino Lorenzo, e o que vai pechar esta manga de adestramento será Miguel Ratón, a cabeza visible desta tempada da escuadra taboada, organizador da subida homónima co Speedcar GT100. Vamos a ver o paso de Miguel Ratón e recapitulamos. Bueno, pois manga de adestramentos que se completa co paso de Miguel Ratón, a manga de adestramentos limpa, sin incidentes. Vamos a repasar rapidamente os tempos. O máis rápido da manga foi, evidentemente, entre os non carrozados, Alexis Vieitez cun 2.04.4, seguido de Vilarchao con 2.08.9. De seguido, o primeiro dos carrozados, Jorge Pérez con 2.14.0. Isto implica baixada en 6 décimas, con 5 décimas e pico do récord do trazado de Vilar de Barrio. O seguinte casqueiro co TCR 2.20.7, Pisco Ventín como primeiro dos Carcross con 2.21.0. No top 6, Manolo Senra con 2.23.6, Abraham Vázquez 7, 2.23.7, Beni Porto, terceiro dos Carcross, octavo 2.24.4, Galloso con un 2.24.9 noveno, e pecha o top 10 Jelko Álvarez con 2.25.9. Estos foron os adestramentos. Nos agora cortamos conexión, retomamos a información desta subida, esta cuarta subida a Vilar de Barrio, proba do campeonato Xunta de Galicia de Montaña, Circuito Internacional de Monte Alegre, ca primeira carreira oficial do domingo, terceira carreira oficial da fin de semana.